Arranca unha nova xornada da Superliga Masculina 2 e o Rotogal Boiro Voleibol ten unha primeira cita de alto voltaxe co CID Jovellanos, en Gijón. Un partido clave que marcará o rumbo do inicio da tempada. Esta semana o Rotogal Boiro Voleibol enfrontará o seu primeiro partido da Superliga Masculina 2, a cal empezou fai unha semana. Veránse cara a cara co CID Jovellanos, nun complicado encontro que terá lugar este sábado 12 de outubro ás 12 da mañá no pabellón de la Arena, en Gijón. O equipo da comarca, dirixido por Chicho Alves, chega con ilusión tras unha tempada positiva e con gañas de comenzar con bo pé. A verdade é que nos apostamos pola continuidade do bloque do ano pasado, que nos dou bons resultados, un equipo moi novo, con rapaces novos, e nada, conseguimos renovar prácticamente o 90% da plantilla, moito xogador local. A pesar de manter prácticamente a mesma base, Alves tamén sinala que o equipo sufriu algúns retoques para mellorar certos postos, aínda que fixo fincapé na ausencia de algúns xogadores estranxeiros que non puideron unirse á plantilla. Sí que é certo que nos houvese gustado mellor contar con algún dos estranxeiros que non estiveron, pero creo que nos reforzamos moi ben, incluso en algún posto melloramos, creo. E nada, coa mellor das ilusións para empezar esta semana, que vamos a un campo moi complicado e intentar empezar con 3 puntos. En canto ás novidades no equipo, Alves explicou que esta fin da semana chegará un xogador de Porto Rico, o que supón un reforzo importante para o conxunto. Ahora mismo faltanos por chegar un rapaz de Puerto Rico que chega este fin de semana e a verdade é que estamos contentos, o sea, nós ao final apostamos pola continuidade do proxecto, os rapaces teñen un ano máis que o ano pasado e a verdade penso que esa vai ser a nosa fortaleza desde o colectivo, desde o traballo diario e seguro que vamos estar rendindo ben. Alves tamén fixo unha valoración positiva da pretempada, destacando o nivel de traballo desenvolto e a chegada de xogadores de alto nivel, como o colocador arxentino Augusto, que se incorpora para reforzar o equipo. As sensacións son boas, son moi boas, o sea, hai moitos automatismos que xa traemos do ano pasado, moito traballo adiantado, e por riba os xogadores que viñeron son de bo nivel, unha peza moi importante no noso equipo é a do colocador. Trouxemos a un rapaz arxentino, Augusto, a verdade é que estamos encantados con ele, un chaval super traballador, xoven tamén, e a verdade é que de un nivel altísimo. En relación aos obxectivos da tempada, Alves destacou que o equipo centrarase en ir paso a paso, sen esquecer a súa ambición de estar entre os mellores. Nos vamos a ir partido a partido, vamos a intentar gañar en todas as pistas, penso que temos equipo para gañarlle a calquer equipo, sabendo que temos un equipo novo e que xa o ano pasado tivemos tropezos que ninguén esperaba, fomos a Voliplaya Madrid, que foi un equipo que descendeu e perdemos ali, entón nós temos que ir pensando semana a semana, a temporada pasada rematamos terceiros, ninguén apostaba por nós, e eu penso que o equipo está máis forte que o ano pasado. Unha tempada cargada de emocións, con moitos equipos loitando por estar na cabeza da clasificación, e o Boiro xa está preparado para dar guerra nesta Superliga Masculina 2.